Boas noites. Finalmente, Alimentos Lácteos entrou en concurso de acreedores. Dende o sindicato CIGA din que se consuma así o fracaso para reflotar a factoría. Tamén explicaron que o socio industrial e actual propietario da factoría se desmarca do proxecto e esfúmase así a posibilidade de continuar co actual plan de negocio. A factoría de base cooperativa no Outeiro de Rei Alimentos Lácteos entrou en concurso de acreedores, unha noticia confirmada polo xerente Miguel Martín, xa que o prazo legal establecido remataba hoxe. Os responsables do Consello de Administración de Alimentos Lácteos, representantes das cooperativas gandeiras e os conselleiros do Medio Rural e do Mar Rosa Quintana e de Economía Francisco Conde mantiveron unha reunión en San Caetano para tentar atopar unha solución. Tras a xuntanza, era o propio Miguel Martín o que confirmaba a entrada en concurso, pero clarexou que o proceso non contempla unha proposta de liquidación, senón que a vontade é buscar unha solución para poder obter o financiamento e a participación do socio industrial, que é o que se busca dende hai 4 meses. Pola súa banda, dende a CIGA valoraron a reunión negativamente e aseguraron que nela viron claramente o que denunciaron dende hai varias semanas, o silencio e inacción da Xunta de Galicia, que din abandona o proxecto de Alimentos Lácteos, abocando así a entrada en concurso de acreedores. A Comisión Xestora da Cámara de Comercio reuniuse hoxe por primeira vez e abriu o prazo de inscripción ao censo para convocar eleccións e restituír así a gobernabilidade do ente cameral. Tamén se aprobou realizar unha auditoría para coñecer a situación económica da institución. Unha vez feita a auditoría, a Comisión Xestora analizará como facer fronte ás necesidades e obrigas pendentes e como pagar o salario dos traballadores. Por cuarto ano consecutivo, o Arde Lucus contará coa súa propia moeda oficial. Foi presentada hoxe pola Cohors Tertia Lucensium e acuñaranse 4.000 moedas. Ademais, este ano como novidade tamén contará coa súa propia pulseira oficial. Hemos realizado la cuarta acuñación de la moneda oficial del Arde Lucus 2013. La moneda de este año es un as, está realizada en bronce. Es del año es del año 225 a.C. al 217 a.C., época de la República Romana. Se eligió esta moneda en conmemoración del dios Jano y de la época de la República de Roma, que se funda en el año 509 a.C. En el anverso de la moneda figura la cabeza del dios Jano, bifonte, genuino dios romano, asociado al inicio y finales de acontecimientos importantes. En el reverso de la moneda podemos ver una proa de una embarcación de guerra, que refleja una declaración explícita del creciente poder marítimo de Roma, y justo arriba una raya vertical de nuevo señalando el valor de la moneda de un as, y por último, justo debajo, un jabalí distintivo de la Cohors Tertia Lucensium. La moneda será repartida por los establecimientos identificados con el distintivo de la moneda esta semana. Cada moneda tiene el valor de 2 euros. Como novedad, tenemos lo que es la primera edición de la pulsera del Arde Lucus 2013. En ella va incorporada también, en conmemoración del dios Jano, una moneda en bronce, que es un denario romano, de la época del año 110 antes de Cristo al 108 antes de Cristo. En el anverso de la moneda figura la cara del dios Jano bisonte. Hoxe houbo pleno do Consorcio Provincial de Bombeiros. Nel aprobouse un convenio con Unespa, mediante o cal este colectivo achegará 700.000 euros ao ano para o funcionamento dos 6 parques comarcais de bombeiros de Lugo. Tratamos o tema de convenio con Unespa, como sabedes, unha vez que tanto a Xunta como a Diputación marcaron este proxecto de dar un servicio contra incendios a toda a provincia de Lugo, unha das consecuencias é o beneficio para a población e beneficio para as industrias e as distintas empresas que se instalan, posto que se lle baixou a prima de seguros como consecuencia de ter este servicio contra incendios. Ademais, por parte do consorcio se negociou coa patronal de seguros en España, que é Unespa, unha compensación por este servicio e nos suporá que cada ano nos darán xa para este ano 2013 unha cantidade rondando os 700.000 euros para temas de gastos do consorcio, como consecuencia, como decía anteriormente, dar este servicio a toda a provincia de Lugo e a minoración dos efectos que poidan ter os sinestros que se produzcan na provincia, como por ter un servicio contra incendios. Aprobouse hoxe no pleno do consorcio. Isto é importante porque os cidadáns se lles traslada esta ventaxa de ter unha protección en materia de incendios, non? Non é solamente aquelos que teñan a desgracia de padecer unha situación de emergencia por incendio, senón que todos os cidadáns se van a ver beneficiados do que é unha mellor protección o que vai a facer baixar os seus costes das súas primas de seguros, porque van a ter máis protección, non? Por certo, unha protección pública de bos profesionais que está prácticamente cubrindo o 100% da provincia. Por tanto, o resultado deste consorcio, como vén sendo habitual, é dun rotundo éxito, boa gestión económica, bon despliegue, casi total despliegue en toda a provincia e, sobre todo, beneficio para os cidadáns. Esta mañá comezou a terceira edición da Feira Fogar Lugo, que conta con 30 expositores en 4.000 metros cadrados. Ubícase no Pazo de Feiras e nela pódense atopar as últimas novidades do mercado en todo o relacionado co fogar, dende mobles a menaxe, pero tamén as mellores ofertas inmobiliarias. Estamos contentos, es decir, bueno, algo de buena labor habíamos hecho el año pasado en la segunda edición para que este año, pues bueno, ya digo, el 80%, más del 80% de los expositores que tenemos este año repiten respecto a la edición pasada y entonces, bueno, pues eso pues es un motivo también, pues bueno, pues de orgullo y de, bueno, y de que, bueno, por lo menos están intentando hacer las cosas lo mejor posible. Ellos, evidentemente, pues bueno, vienen con unas expectativas similares a las del año pasado, en las que, bueno, pues aparte de los múltiples contactos que hicieron, pues se materializaron, pues bueno, pues muchas ventas bueno, en todo tipo de artículos que aquí en estos 4.000 metros cuadrados tenemos de exposición, ¿no? Son sectores que, bueno, pues que como todos, ¿no? Pero quizás este sector, el sector que tenga que ver todo con la vivienda y decoración y un poco todo esto están pues, quizás un poco más tocados que el resto, ¿no? Entonces, bueno, pues esto también pues no deja de ser un evento que se hace pues de cara un poco pues a incentivar y a fomentar un poco pues que este sector pues en estos días y sobre todo haciendo ahora pues esta labor de exposición que a lo largo de estos meses venideros pues bueno, pues se transformen pues en ventas, ¿no? Que es lo que al final pues buscamos todos, ¿no? Novidades na operación Pokémon. A xuiza Pilar de Lara imputou ao edil de Deportes do Concello de Santiago. Ao parecer impútanse os delitos de tráfico de influencias, cohecho e falsidade documental, polos que prestará declaración o 17 de xuño. De feito, hoxe axentes de vixianza aduaneira acudiron ás dependencias do Servizo de Contratación do Concello Compostelán para levar documentación vencellada con contratos desta concellería con Sermasa, unha das principais sinaturas implicadas na investigación. O adestrador do Azkar, Diego Ríos, foi galardoado co premio ao técnico revelación da Primeira División. Doutra banda, Javier Pardeiro, técnico do Burela feminino, tamén foi premiado como o mellor adestrador da Liga Feminina. O técnico do Azkar Lugo, Diego Ríos, foi galardonado pola Asociación Nacional de Adestradores de Fútbol Sala como adestrador revelación desta temporada na Primeira División do Fútbol Sala Nacional. Tras os votos realizados polos membros desta asociación, o técnico lucense foi o máis votado nesta categoría. Diego Ríos cumpliu a súa segunda campaña como primeiro adestrador do Azkar Lugo e nas dúas temporadas cumpriu os obxectivos marcados. Mantivo a categoría nas dúas temporadas e incluso nesta que vén de rematar acadou a Copa Xunta, un título que Azkar non conseguía dende varias temporadas atrás. Este recoñecemento confirma a gran progresión experimentada polo xoven técnico lucense, que o ano pasado debutaba nun banco da Primeira División e que con traballo e humildade conseguiu gañarse o respeto de todos os técnicos. De feito, o nome de Diego Ríos xa se vinculou con equipos importantes como Caja Segovia, o que dá fe do gran futuro que ten por diante. Doutra banda, Javier Pardeiro, técnico do Burela feminino, que vén de sumar a súa primeira liga e que está a disputar a Copa de España, foi recoñecido como o mellor adestrador da Liga Feminina, un premio ao gran traballo realizado ao longo dos anos e que demostra que con paciencia e constancia os resultados chegan. Ambos adestradores recollerán o seu premio durante a celebración da gala da Asociación Española de Adestradores de Fútbol Sala, que coincidirá co 15º Congreso que se celebrará en Barcelona do 28 ao 30 de xuño. Este domingo, os amantes dos coches antigos teñen unha cita no Rally Cidade de Lugo. Xa vai pola 10ª edición e conta con arredor de 80 inscritos. Para que la gente de Lugo pueda seguir viendo este tipo de coches que habitualmente pues, no podemos ver si no es en este tipo de eventos y que nos hacen pues eso, recuperar un poco el archivo histórico de vehículos que hay aquí en Lugo, que además es bastante curioso dentro de lo que cabe, hay algunas piezas muy, muy interesantes. Este año además tiene una particularidad y es que tenemos hasta cerca de 80 inscritos, es decir, va a haber casi el doble de inscripciones que en el resto de anualidades. La razón de ello es que hemos hecho un poco un conglomerado de todo, vamos a organizar un rally de preguntas, que es lo que habitualmente veníamos haciendo hasta ahora. Vamos a organizar paralelamente un rally de regularidad con este tipo de medias que habitualmente habíamos hecho hasta hace 7 años y que este año volvemos a recuperar. Y tercer evento es un evento de una gincana histórica de motos históricas. Todo esto va a ser, insisto, el domingo por la mañana, una serie de horarios que os ponemos ahí, que son básicamente a partir de las 10 de la mañana. Es interesante referir, además, que contamos con el apoyo de Sergio y Diego Vallejo, que van a participar precisamente con un coche de rallies en el rally de regularidad. As rúas da cidade viviron esta mañá un espectáculo inusual. A Ronda da Muralla foi o escenario elexido para a gravación dunha parte do spot promocional da vindeira edición da Volta Ciclista a España. Nesta ocasión, Galicia brindará a maior parte dos escenarios. Ademais, o músico galego Carlos Núñez é o autor da canción que este ano promociona a carreira. Despedímonos coa exposición de fotos antigas, algunhas con preto dun século de vida, recollidas pola comunidade educativa do Colexio Illa Verde. Pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan bo fin de semana. Vémonos o luns. Boas noites.